municipio de Caldas de Reis, na provincia de Pontevedra, foi onde en 1630 Felipe Blanco Ocampo fundaba un obradoiro de fundición de campás. Hoxe, a familia Ocampo, descendentes daquel primeiro artesán, con Enrique en fronte, son o último baluarte da península no proceso de fundición de campás, utilizando métodos e medios estrictamente artesanais na fabricación das mesmas. Dous instrumentos indispensables na fabricación de campás son o escantillón, situado á dereita, e a brucheta. No momento en que recibe o encargo da fabricación da campá. Para iso, o único dato necesario é coñecer o seu peso. En función do peso, o artesán procederá a construir a plantilla, que dará forma aos sucesivos moldes que van facer posible a fundición. A forma da plantilla obtense mediante a utilización do escantillón e da brucheta. Os datos sacados deles márcanse cun compás sobre a madeira, sinalando así o contorno buscado que logo se cortará, deixando deste modo a silueta que conformará o primeiro molde. Tal importancia é a colocación do eixe á plantilla, que será así mesmo o eixe de revolución da campá. Cabe aquí facer a observación que esta plantilla será utilizada en diversas ocasións ao longo de todo o proceso. Se ben, sufrirán novos cortes que modificarán a súa silueta, co obxecto de dar forma aos novos moldes que se irán superpoñendo ao primeiro. O primeiro molde que se realiza recibe o nome de macho. O seu interior é oco, pois requírese este espacio para queimar en el a leña que producirá a calor necesaria, co obxecto de secar o barro utilizado na súa construción. Na parte superior colócase unha cruceta de ferro que servirá de soporte ao extremo exterior do eixe da plantilla, o cal non deberá cambiar de posición, co obxecto de que a superficie dos diversos moldes que se vayan obtendo sexan completamente concéntricos. Terminada esta operación, procédese ao secado e a continuación iníciase o recubrimento final do primeiro molde, taponando ademais os respiradoiros laterais e deixando únicamente libre a parte superior, que servirá como tiro para as sucesivas fases do secado que se produzan. A construción do segundo molde, ao igual que os que restan, iníciase coa modificación da silueta da plantilla. Este molde, tamén chamado camisa ou falsa campá, ocupa, como é lóxico, unha posición intermedia entre o primeiro e o terceiro molde. Recibe o nome de falsa campá debido a que previamente ao proceso de fundición será destruído e o espacio que ata entón ocupou encherá o bronce fundido. Está constituído por dúas partes claramente diferenciadas. A primeira delas, formada por unha mestura de fibras de cáñamo e barro, será a que procure o grosor que debe ter a campá real. A segunda parte da falsa campá iníciase coa preparación dunha mestura de brea e sebo, coa que se impregnará a superficie anterior, pasando sucesivamente á plantilla, á cal se lle dará anteriormente a forma necesaria para que no seu percorrido vaya deixando marcadas as distintas molduras ou aros que ornamentarán a futura campá. Esta parte ultímase coa aplicación de debuxos e letras moldeadas en cera, que comézase a realizar coa aplicación dunha primeira capa de barro moi fino, co obxecto de que este se adapte interiormente a todos os releves e molduras. As sucesivas capas que se irán estendendo xa de barro, non necesariamente tan moído, iránse reforzando co arame arrollado ao molde, coas xesións ás que se verá sometido, e ademais para evitar a súa rotura no momento do transporte ao crisol. Ao secar este molde, derreterase a capa de brea e sebo, así como a de cera, deixando impresa na cara interior do mesmo as inscricións que anteriormente portaban. De forma independente, vais elaborando o molde do cabezal, ou coroa da campá,
que será a que no seu momento a suspenda da viga que deba soportala. Segundo o peso, o molde do cabezal ten 2 ou 3 buratos. Un deles serve para dar entrada ao bronce fundido, e o outro ou outros actuarán de respiradoiros, permitindo a saída dos gases de fundición. Acabado o cabezal, aséntase sobre o terceiro molde da campá, quentado previamente para secar o barro utilizado en axustar perfectamente estas dúas partes. Con esta fase terminan as operacións relativas á construción dos moldes. Inicianse agora os preparativos para a fundición, retirando o terceiro molde, que queda separado da falsa campá ao derreterse a capa de brea e sebo intermedia a ambos. A colocación do soporte do badalo exixe do artesán especial atención en canto ao seu centrado, sendo particularmente chamativo o peculiar sistema de medida que utiliza para esta operación. Este soporte quedará embutido na fundición formando corpo coa campá.